Ben, e por último, ahora sí, vamos a falar un pouquiño de sistemas. O que nos dá información de que espacios son os que nos pode interesar atacar van a depender non só do sistema que empregue o rival, sino tamén do posicionamento do noso sistema propio. Pero vou intentar que vexamos que todos os sistemas están xerando unos espacios que poden ser problemáticos e logo, insisto no mismo, vai a depender do posicionamento propio o de decidir que espacios nos interesa máis ou non atacar, donde vamos a poder conseguir máis espazo e con sorte tamén máis tempo, e en función de como intente evitar eso o rival, pois podrán aparecernos en outras zonas os espazos. Por exemplo, puxen de partida un sistema 4-3-3 ou 4-1-2-3, aí xa non me meto, cada un que o chame como queira. Bueno, pois podemos ver que en función do comportamento que fagan estos dous xogadores por diante do pivote defensivo, nos podemos atopar con espacios aquí, que en función das distancias entre lateral e extremo nos podemos encontrar espacios aquí, e que en función das distancias entre estos tres homes poden aparecer espacios nestes triángulos que se forman aquí, vale? Insisto, é unha cuestión que vai a depender da nosa ocupación, o sea, da ocupación do equipo que se enfronte a eles, do seu sistema e das súas mobilidades, e obviamente tamén do comportamento rival. Pero vemos que o campo é un espacio demasiado grande para que con 10 xogadores podamos ocupalo todo. Si, xa non me meto no que falábamos antes de se o posicionamento máis avanzado ou máis replegado, pero vemos que o formar un sistema a través de líneas aparecen espacios en unhas zonas ou en outras. Se o sistema é, por exemplo, unha variable moi similar que é con, en vez de 1-2, de 2-1, bueno, pois vemos que o espacio do que falábamos antes central non aparece, pero sí que aparecen agora os espacios nestas zonas, e que os espacios amplios das zonas de antes siguen aparecendo. Por outro lado, comportamentos destos dous xogadores vai nos a permitir saber se aquí poden aparecer espacios ou se nestos triángulos si poden aparecer tamén espacios. Todo isto, obviamente, sempre tendo en conta que os comportamentos logo do equipo van a condicionar moito que poida ser dunha maneira ou doutra. Un equipo que xoga con dúas líneas de 4 e 2 dianteiros, bueno, pois podemos interpretar que nestos cuadrados, en función do comportamento, poden aparecer espacios entre líneas, e vemos que aquí dispondremos de espacios tamén, e en función da forma de defender poden aparecer tamén aquí os espacios onde recibir con tempo e espacio. O que intento que vexamos é que recibindo en cualquera destas zonas das que estamos a falar implica que algún xogador dos vermellos teña que salir da súa posición de partida para evitar que o xogador que recibe nas zonas indicadas dispoña de tempo e espacio. Cando o xogador, sexa un ou outro, tome esa decisión, vai a xerar un espacio na zona onde estaba. É dicir, se eu consigo recibir aquí un balón e o xogador que me defende é este, vemos que esta zona vai a ampliar. Se o xogador que me defende é este, vemos que esta zona vai a ampliar. Vale? Insisto, é unha idea moi básica, pero para ver que os sistemas todos xeran espacios en unhas zonas ou en outras. Obviamente vou a deixar moitos sistemas e moitas mobilidades sin tocar, pero vamos a ver un último exemplo. Imaginemos un equipo con 5, 3 e 2. Vale, parece evidente, xa só vendo o dibuixo,
que estas zonas son moi amplias e que en función do comportamento destos tres poderán aparecer espacios aquí ou nestas zonas de aquí, vale? O posicionamento dos xogadores exteriores, dos carrileros, si son moi avanzados, vemos que dispomos de espacios, si son moi retrasados, vemos que podemos progresar aquí e obligar a estos tres a movilizarse e a caer máis hacia bandas. Que intento que vexamos? Bueno, pois creo que é importante sempre facer a abstracción que nos permite a pizarra de ubicar un equipo no terreo de xogo, porque simplemente vendo o dibuixo de sistema podemos entender onde están os recorridos grandes e os espacios máis problemáticos para defender, e cando nos ocupamos de confrontar, insisto, na pizarra, que creo que é donde se pode facer unha visualización máis rápida. Cando confrontamos dous sistemas, vamos a poñer un exemplo, insisto, non ten por que ser así, vamos a poñer un exemplo dun equipo contra outro cualquera. Vale, pois por exemplo, acabamos de poñer un equipo con un sistema 4-3-3 contra un equipo con un sistema 5-3-2, podemos falar, vale? Bueno, pois unha vez ubicados, podemos entender xa onde se poden encontrar os espacios ou non. É dicir, a altura dos xogadores de fora, pois vai nos a dar información en función do comportamento destos dous xogadores. Falábamos antes, se nos acordamos, da atracción do balón, vale? Situemos o balón nunha zona concreta. Que sucede cando central dereito de línea de 3 ten o balón? Bueno, pois o que nos vai a dar información de onde está o espacio é o defensor máis cercano, que neste caso é o extremo. Que fai? Sigue a carrilero? Bueno, pois entendemos que o espacio está aquí, ben para unha condución, ben para un desmarque de apoio de algún xogador de medio. Que este xogador é o que salta a presión? Bueno, pois vemos que o xogador liberado é o xogador de fora. Que o seu lateral salta a presión? Bueno, pois estamos vendo que en última línea se pode producir unha situación de 2 para 2. Vale, é un exemplo como pode ser outro cualquera, vale? De que en función dos comportamientos do rival e dos sistemas propio e contrario podemos anticipar onde e como se van a xerar os espacios. Sí? É dicir, non só a ubicación espacial do sistema, pero creo que é básico ter en conta e visualizar como está colocado o sistema rival, como nos vamos a posicionar nós para poder anticipar onde poden estar esas zonas de ventaxa. Logo van a pasar outras cousas, obviamente. Se o rival nos conoce ou nos coñecemos o rival, pois pode nos interesar que o xogador que teña o balón sea este en concreto e deixarlle espacio porque sabemos que a súa toma de decisión non é boa, que mete moito valor dentro e nós temos os xogadores que máis rouban dentro, que vai a golpear en largo e os nosos centrales son superiores aos dianteiros rivais en xogo directo, vale. Logo todas esas variables pois van a ter máis que ver cas capacidades individuais e con modelo de xogo, de se son máis directo, máis combinativo, vale, eso xa son moitas máis combinacións. A donde intentaba chegar simplemente era que o feito de visualizar un sistema sobre pizarra danos información de onde podemos atopar os espacios e que nesa confrontación entre un sistema e outro, bueno, pois podemos intuir ou anticipar como se poden producir os partidos ou facer unha lectura previa de como pode ser o partido. Moitas veces se acerta, pero tamén moitas outras non ten nada que ver a imaxe que nos facíamos co que sucede no campo. O que me di a miña experiencia é que cando acerto no sistema rival e cando son capaz de traballar pola semana en base a eso, sinto que os meus xogadores teñen moita máis confianza na execución de todas as accións de partido e sinto durante o partido que estou con máis posibilidades de ganar que cando non acerto no sistema. Pola miña parte nada máis, espero non haber sido moi pesado, espero
que vexades cousas nas que estedes de acordo, pero sobre todo moitas nas que non, e con sorte dunha maneira ou doutra estarei pendiente de opinións e de debate sobre estes temas, e pouco máis. Moitas gracias a todos por dedicarme este tempo, e vémonos nos campos de fútbol. Un saúdo, hasta logo.